Aquí temos a novela. Ah, sí, pois podemos velo firmado. Ai, este. Vale, pero vexo así. Que guai. Isto é unha sorte, Este libro que está genial, moi recomendado, e existe versión en galego, gañador do Premio Planeta do ano pasado, e que se inspirou neste lugar tan chulo, en Vía Romana, para a adega na que sucede a acción. Mira que desayuno nos teñen preparado. No, sí, Que non teñe. Así dá gusto traballar. A ver. no, hai máis Pero cousiñas mira, despois. Isto é para pousar a tortilla. como lles dixemos que non podíamos quedar a comer, teñen aquí o super Hai almozo que compensalo, preparado. hai que compensalo. Acabo de prestigiar un libro de visita. Mira, libro de visitas de Vía Romana. Chulísimo isto, Unha chulada. Bueno, xa rematamos a grabación e agora temos o almorzo aquí. Mirade que luxo. Todo acompañado desas vistas. É unha pasada. Aí o río, que Juan Luis nos explicaba que está moi baixo. Moi baixo, sí. Ahora vimos nunhas semaninhas que hai toda esa folla e vese todo como eran bancais. Todo ese era viñedo, todo. Todo ese monte. Os vosos viñedos, que son estes que se venden de De aquí, aquí para baixo, que se vense moi pouco porque cae tanto aí que non... que vese moi claro, ben que cae, dende enfrente. é dicir, aquí parece que hai precipicio, pero non, é costa baixo, Pero claro. sí, ata o río. Ata o río, claro. Menudo traballiño tamén, verdade? Para vendimiar. Para todo, para recuperalo, para limar, para o durante o ano, porque claro, es que está chovendo. As podas, as rendas, un montón de cousas. E a min encántame, non sei se no vídeo se escoitará, o son, Sí. super relaxante. Auga. É o río Santa Lucía, moi pequeniño, pero que nos acompaña todo o ano. Chasing down the days of fear, chasing down a dream before it disappeared. I was aching to be somewhere near. Your voice was all I heard. I was shaking from a storm in me, haunted by the specters that we had to see. Yeah, I wanted to be the melody above the noise, above the hurt. I was young, not dumb, just wishing to be blinded by you, brand new, and we were pilgrims on our way. I woke up at the moment when the miracle occurred, heard a song that made some sense out of the world. Pois aquí estamos recollendo xa. Claro, dentro dun cachiño non se nota, temos que ir... Mira como esconden a copa de viño. Eu non. Dentro dun no, pero aquí estes xa casi remataron a súa xornada. Eu non, pero como non conduzo ahora, verdade, Vituco? Pois non hai perigo. Bueno, Juan Luis, queremos darche as grazas todo o equipo da tarde por este convite. Quedamos un pouco a medias porque o xenial sería pasar toda a xornada aquí, pero eso quedanos para unha fin de semana. Sí, no, eso queda pendiente, seguro que o facemos. A min quedame, pero iso teño asegurado, unha fin de semana aquí na Ribeira Sacra. Aparte, ahora creo que hoxe temos moito que coñecer, Sí. falamos moito para facer un fin de semana aquí. A verdade que sí. Bueno, Vituco, despide. Vente para aquí que despedimos. Os ointes hoxe foi unha saída genial, verdade, redonda. Bueno, pois veña, acabamos brindando. Veña. Ata a próxima. Ata cando Chao. Chao. Chao.